E recibimos agora a nova María Carballa Rivas, que ven das terras de Meis, Pontevedra, a recibir o seu diploma de honra, CESI, por Lema Xoaniña, a súa obra A Meiga do Xiave. Recibe o premio da man de Irene López, que é a viuda de Manuel. E agora a María Carballa pedimos que nos lea un anaco do traballo titulado A Meiga do Xiave. Bueno, primeiramente, moitas gracias e boas noites a todos. Sinto o retraso, a verdade é que atopamos bastante néboa, pero bueno, é importante que chegamos ben. Como sempre din que o mellor é o principio e o final, vou vos ler o principio para que ao final que xa oleades vos na casa, non? Xa que tendes o libro. O meu pai sempre decía que non lle fixéramos caso aos contos que a avoa nos contaba, que eran lendas da parroquia coas que logo soñábamos aínda cos ollos abertos. Pero a avoa Elisa non lle facía caso ningún. Eu por entón tiña 12 anos e Xoel a piques de cumplir 9. Sempre andábamos a pelexar un co outro, pero non era cousa de dous, como di o refrán. El era un carro de mimos, mentres eu era unha rapaza normal. Penso que parte de culpa tivo a papá, que o malcriou demais, como fan case todos os pais cos máis cativos da familia. Pero o certo é que o meu irmán gañaba o premio ao nivel do ano. Como a case todos os días de inverno, Xoel e máis eu chegamos da escola cun frío que traspasaba as nosas carnes ata penetrar nos osos como a un lóstrego rápido e seco que deixa teso aínda quen somentes de leixo sobe. Algún inconveniente tiña que ter vivir na aldea dunha montaña. Non se paraba co frío, así que o primeiro que fixemos foi pornos á beira da cociña de ferro e o segundo, suplicarlle á avoa que fixera un boliño de pan. Con isto... Moitas grazas, e aproveitando xa este premio, que, bueno, ainda que non é o primeiro premio, polo menos é unha tesis, pois agradecer a organización, a Rocío, señor alcalde, agradecer, bueno, en fin, a todos os que estades aquí tamén pola vosa presenza, e tamén, de alguna maneira, se eu merezo este premio, pois penso que se houbera tamén o premio aos mellores pais do mundo, meus pais levarían ao menos tamén unha tesis. Dá gusto o que leen como leen e como falan os nosos premios.